Pois moi bons días a todos, grazas pola súa asistencia. Despois deste interesantísimo coloquio que con mirada retrospectiva desde o presente cara ao pasado, imos partir agora desde o presente con unha certa mirada prospectiva cara ao futuro. E para iso temos aquí con nós a Fina Paulos Lareo e Óscar Manuel Rei Calo, que son dous profesores de ensinanza secundaria na especialidade de informática, con máis de 20 anos de traxectoria na ensinanza pública e privada. Actualmente están destinados e exercendo no IES Maximinio Romero de Lema en Baio, Zas, a Coruña, onde están desenvolvendo un importante papel de integración pedagóxica da intelixencia artificial. Son uns verdadeiros pioneiros na ensinanza da intelixencia artificial en Galicia e desenvolven unha práctica educativa, pois eu diría que, a estas alturas, non revolucionaria, pero sí moi innovadora, de traballo por proxectos, deseño universal para a aprendizaxe, intentando que os alumnos descubran por si mesmos todas as maravillosas aplicacións que ten hoxe en día a tecnoloxía para favorecer a aprendizaxe e para favorecer tamén a integración de todas aquelas persoas que teñen dificultades de comunicación, etc. De comunicación ou mesmo de mobilidade. Entón, resaltar que estas dúas persoas que temos aquí son dúas persoas moi traballadoras que consiguen motivar os seus alumnos e todos os seus proxectos pois están respaldados por moitos premios a nivel de Galicia e a nivel estatal. Poderíamos destacar así algúns destes galardóns como o outorgado polo Ministerio de Educación, os premios nacionais a experiencias educativas polo fomento de competencias dixitais e STEM, ou o Premio Xigante Argalleiro de 2024, cos premios Eserea e Árbores en Lleira 2025. Pero, como os profesores, tamén os seus alumnos, os equipos de alumnos que eles axudan a formar, tamén consiguen premios. Así, o seu alumnado logrou o primeiro e segundo premio en 2023 e 2024, respectivamente, en certames de fomento da doazón de órganos a través de proxectos con intelixencia artificial. Ademais, son autores, coautores, teño que dicir, de dúas interesantísimas obras que teñen aí no fondo expostas: Inteligencia Artificial en el aula, aplicaciones de la IA en docencia, e Inteligencia Artificial para a sociedade. Está editada por unha editorial galega, Medulia Editorial. Ben, pois eu penso que é un tema de plena actualidade, que nos interesa e que nos preocupa a todos, e temos aquí pois aos mellores para introducirnos neste mundo complexo e inevitable que é o da inteligencia artificial. Madre mía, despois desta presentación, moitísimas grazas. Entonces, se parece, nos gustaría... Sí, eu antes de empezar, simplemente estou no foro adecuado para reivindicar ou aproveitar como un membro dunha radio libre de Galicia, de Radio Roncudo, pois reivindicar a presencia da radio tamén na Costa da Morte, da Radio Libre e da Rede de Radios Libres Galegas, que fan un papel importantísimo. Dito isto, a pullita, pois vamos a mostrarvos un exemplo claro de como estamos levando nosa IA na aula, vale? É unha idea
que vos vai a trastocar un pouco igual a forma en que podedes ver a inteligencia artificial. Nós sempre falaremos despois, intentamos darlle unha volta de tuerca a isto. Entón, vamos a poñer unha pequena mostra, a maxia da poesía nunha canción. Ahora vos comento un pouco fina a historia deste pequeno proxecto literario con IA, que toca dous poemas fermosos, un moi coñecido de Manuel María e outro de Rosalía de Castro. Vale, como comentou Anxo hai un pouquiño na nosa presentación, nós traballamos impartimos a asignatura de Intelixencia Artificial e intentamos que o alumnado e máis os compañeiros profesores, cando lles damos formación a eles, que vexan que son ferramentas que podes aplicar en calquer ámbito, en calquer materia. E neste caso, fixemos un pequeno vídeo para dar voz a Manuel María e a Rosalía de Castro. Este traballo xa ten 3 anos, non? Xa hai 3 anos que o presentamos. Entón, é un pequeniño vídeo. Logo, ao final, poñeremos vosotro totalmente distinto para que vexades distintas aplicacións e como con o alumnado se pode traballar, neste caso, o tema da poesía. Claro, fixadevos neste primeira peza que ides a ver, evidentemente, pedimosvos que sexades críticos, porque cando fixemos estas obras fui para eso, non? Para que realmente o alumnado forse crítico desde o minuto 1 cos dereitos de autor, coa privacidade, coa clonación de voces. Toda esta perspectiva está detrás, é un produto educativo, o que menos ten é calidade audiovisual. Nós non somos directores de cine, pero si hai cousas que vos van a chamar a atención e que vos poden levar a pensar tamén no ámbito do audiovisual, o que hai tamén detrás da IA. Vamos alá, neste caso, a maxia da poesía nunha canción. Non se reproduce, Óscar. Non se ve? Non. Non sei, Enrique, que non me sale nada. Antes introduzo vos a historia. O reto era crear un produto educativo no que traballáramos a radio no cole, polos creativos, e traballáramos tamén con eles todo o tema da inteligencia artificial, os deepfakes, a problemática que está habendo hoxe en día, e a idea fundamental era tamén vincular as humanidades coa tecnoloxía, que moitas veces parece que non casan, non? É todo o contrario, si ten. Eu creo que debe ser o escritorio que debe de estar proyectado. Entón, comento-vos o seguinte. Esta peza audiovisual foi mandada á Casa Fundación Manuel María no seu momento e, obviamente, o que buscábamos era ese shock. Eles, de alguma maneira, sacaban adiante un certamen no que se crearan podcast educativos relacionados coa poesía de Rosalía de Castro e de Manuel María, e nós entregamos isto, pero tamén co obxectivo de crear polémica, que iso tamén é... Outra cousiña que tamén traballamos con eles, é algo que está hoxe en día nos medios de comunicación, que sal continuamente, o tema dos deepfakes. Supoño que sabedes que é un deepfake. Un deepfake é cando eu collo, por exemplo, a fotografía de alguén e fago que diga ou que faga algo que nunca dixo. Eso, se eu collo a fotografía de alguén, que hoxe en día xa supoño que a todos se vos veñen exemplos á cabeza, e fago que diga cousas que ao mellor son inapropiadas ou xogo ca súa imaxe, eso é un delito. Nós, para esta peza audiovisual, o que fixemos foi coller imaxes de Manuel María e imaxe de Rosalía e fixemos un deepfake, pero un deepfake con fins educativos, é dicir, temos a Manuel María falando con Rosalía sobre a obra de cada un deles. E veredes, a ver se conseguimos que se vexan, xa está. Entón veredes como entablan unha conversa e cada un falan da súa poesía. Sería unha maneira, no noso caso, de traballar na aula a estes dous autores dun xeito moito máis lúdico, á vez que eles aprenden o concepto de deepfake, é o que comentaba Óscar. Para poder usar a imaxe de Manuel María ou para poder usar a imaxe de Rosalía de Castro, previamente houve que xestionar autorizacións, é dicir, traballas tamén co alumnado o tema da política de privacidade dunha imaxe. Ti non te podes ir a internet,
coller a foto de X e empezar a retocala e a facerlle cousas que non son apropiadas se non teño autorización previa. Vamos allá. Vamos. Nun cruce fascinante entre a literatura galega, a música contemporánea e a innovación tecnolóxica. Este vídeo invítanos a mergullarnos nun mundo onde a poesía cobrará vida grazas á inteligencia artificial. Oíches a nova canción baseada nun dos teus poemas? Non, aínda non, pero estou ansiosa por escoitala. Aquí está, a canción inspirada no teu poema Cando a Luniña aparece. Cando a luniña aparece y o sol nos mares se esconde, todo é silencio nos campos, todo na ribera dorme. Quedan as veigas sin xente, sin noveliñas os montes, a fonte sin rosas vivas, os árbores sin cantores. Medroso vento que pasa, os pinos gigantes move, e a voz que levanta gris, outra máis triste responde. Son as campanas que tocan en sons de morte, e o corazón di, olvides os que para ser. É increíble ver como capturaron a esencia do meu poema nesta canción. Encántame. Agora vou sorprenderche. Unha canción inspirada no teu poema, Galicia. Galicia docemente e está ollando o mar, ten vales e montañas e terras pra labrar, ten portos mariñeiros, cidades e labregos, cargados de traballos, cargados de trafegos. Galicia unha nai, velliña soñadora, na voz da gaita rise, na voz da gaita chora. Galicia o que vemos, a terra, o mar, o vento, pero outra Galicia que vai no sentimento. Galicia somos nós, a xente máis a falar. Si buscas a Galicia, dites que atopará. É maravilloso. A inteligencia artificial fixo posible que as nosas obras trascendesen as páxinas e cheguen a novas formas de expresión. Así é. É fascinante ver como a tecnoloxía pode amplificar o alcance das nosas creacións. Aí atrás hai moitas cousas, vale? E sobre todo quero que pensedes que isto ten casi 3 anos. Isto xa é prehistoria na IA, vale? Ahora moitas cousas das que vedes aquí vos van a sonar, porque, bueno, ahora vos vai a despedezar un pouco fina o traballo, pero isto hai que leválo precisamente a ese inicio, onde impactaba moitísimo todo este tipo de cousas, non? Vale, entón, pregunta, non imos falar nos solos. Onde vedes aí intelixencia artificial? Na música. Vale, xa conocemos entonces as ferramentas de xeración de música, exactamente. Bueno, e hai algún sitiño máis. Por un lado, o que acabábamos de comentar hai un ratiño. Manuel María e máis Rosalía de Castro están falando. Son 2 fotos que se colleron e que teñen por detrás unha animación. Escoitastes as voces dun neno e dunha nena que os diálogos foron gravados na sala de radio do instituto. Entón, os nenos gravaron eses audios, a conversa, e logo, cunha ferramenta de inteligencia artificial, puxeron ya a imaxe e animaron a foto para que falara coa voz que tiñan gravada previamente. Logo, as 2 poesías, o que di o compañeiro, son as letras de 2 poesías que non están retocadas. Hai ferramentas de inteligencia artificial que ti lle pode subir unha letra concreta e el musicaliza esa poesía.
Foi o que fixeron neste caso. Puxeronlle as dúas poesías e logo, que lles pedimos nós a maiores? Queríamos que as imaxes, o que iba aparecendo de fondo, se fora correspondendo coa letra que iba aparecendo. Eso xa non é inteligencia artificial, pero é cousiñas que ti lle vas pedindo aos rapaces a hora de montar unha peza audiovisual que non é coller, poño a música, suena, poño a letra. É un pouquiño ir compaxinando as cousiñas. Outra cousa que temos por detrás, que tamén traballas co alumnado, ferramentas como pode ser, por exemplo, neste caso é traballo de Óscar, o tema das grabacións todas que vistes por detrás son grabacións reais que fixeron na zona do noso instituto. No centro temos un dron e Óscar, cando chega a hora ao bo tempo, pois dalles unhas clases de grabación do dron, levámolos a mar de fora ou ás praias, e logo esas grabacións incorporámolas como traballo educativo para facer unha peza audiovisual. Vale, despois, se queredes, abrimos un pouco o debate sobre algunha cousa que vedes aí que vos pode chamar a atención, pero eles son conscientes de que crearon o deepfake de Rosalía, de Manuel María. Houbo que facer moitas gestións, sobre todo para o de Manuel María, e falaremos un pouco despois. Ahora vamos a entrar nun terreno moito máis complicado. E o terreno complicado é aí avanzou. E, evidentemente, este mes de decembro decidimos sacar adiante un proxecto que é un proxecto de aprendizaxe e servizo, porque está vinculado á asociación A Fonte de Fornelos, que estes días é moi coñecida pola labor de loita veciñal que están tendo por un proxecto que vai haber na zona moi polémico sobre minería, e propuxéronnos facer unha recuperación da memoria histórica local. E claro, vamos fineo e dixemos, vale, vamos usar a inteligencia artificial, vale? Entón, vamos a poñer un exemplo do que é o cabazo da memoria. O cabazo da memoria é un produto para, de alguma maneira, xerar, evocar emocións, e facelo con inteligencia artificial. E iso ten unha serie de implicacións éticas e morais detrás, non só as legais, moi grandes, vale? Que na aula traballamos co alumnado. Primeiro poñemos o vídeo e despois explícavos un pouco Fina. Vamos alá. Presentamos un proxecto de memoria onde o hórreo galego é o custodio das nosas historias, un elemento moi característico do patrimonio material galego, que almacenará os noso patrimonio inmaterial. Aquí guardamos as fotografías, audios e vídeos das historias contadas polos nosos avós e avoas. Este hórreo asegura que estas preciosas lembranzas sexan conservadas con seguridade, garantindo que non se deterioren nin se podrezan no tempo. Tal é como a súa estrutura protexe a colleita, conserva os alimentos, axuda no seu curado e secado. Cada fotografía é un fragmento dese tempo, onde o rural era a escola, e a casa, o universo. Os encontros familiares, as festas, os paseos ou a romaría guardaban a esencia dunha comunidade que vivía unida, compartindo o pouco e celebrando o moito. Recuperar estas imaxes é devolverlle a voz á memoria, recoñecer a dignidade das vidas cotiás e honrar a historia que nos sostén. Porque na Costa da Morte a familia non era só sangue, era terra, era mar e era futuro. Vale, en que consistiu este proxecto? Todo o que estivestes vendo por aí foron animacións de fotografías antigas. O que acaba de comentar Óscar, se nos acordou que os rapaces trouxeran fotos antigas das súas familias. Fotos antigas que xuntamos algunha de 1940. Fotografías que xa vos podedes imaginar en blanco e negro, que están escamadas, rotas. Entón, con ferramentas de inteligencia artificial o que fixeron foi, primeiro, restaurar esas fotografías que estaban dañadas. Despois, a algunha das fotografías puxéronas en cor. E despois deronlles animación, crearon unha pequeniña historia. Aquí, por exemplo, ao final do vídeo, hai unha historia que contar a familia, a través das fotos dos nenos. Hai outra historia, por exemplo, que é
contar a escola, como era a escola, pois, nos anos dos avós de nenos de 14, 15 anos. Entón, que traballamos con eles? Traballamos o tema de... Perdón. Sí. Perdón. Que traballamos con eles? Pois os nenos tiñan que traer unhas fotografías, tiñan que restaurar esas fotografías e tiñan que falar na casa para preparalos que ides a ver unha serie de vídeos onde, por exemplo, aquí, os avós estánse mirando, sorrindo, danse un abrazo, van a facer cousas que nunca pasaron. E o que ides a ver non é real, porque isto non pasou. Vale? Entón, o traballo non só se levou a cabo na aula, levouse a cabo tamén con familias. Nós traballamos cas familias, traballamos con os avós, por exemplo, e logo todo iso plasmámolo en o que acabades de ver. Neste caso, pois, construímos un hórreo que dentro, cada fotografía está programada de maneira que ti colles un teléfono, todos temos un teléfono con seguramente un lector de códigos QR ou un lector de tarxetas NFC, ti o pos e automáticamente reproduceche un vídeo de romerías, primeiras comunións, a familia, unha das temáticas que tiñamos aí. Bueno, para finalizar, despois se queredes preguntar, simplemente como profesores vos queremos comentar, además estamos no foro adecuado, do papel clave que está tendo a radio no ámbito educativo. Afortunadamente, no noso centro temos esa posibilidad. Eu descubrín a radio de neno e fui totalmente transformadora para a miña persoa, pero neste caso vivímolo todos os días, que saibades todas aquelas persoas que estades na radio que tendes nas vosas mans unha ferramenta transformadora da sociedade moi grande, a pesar de que haxa moitas crisis ao redor dela. Moitísimas gracias e nada, calquera pregunta que queirades, estamos a vosa disposición. Parece que temos aí unha pregunta e ali outra pregunta. Gracias. Gracias. Pois porque realmente esta materia está pensada para formar e educar no uso da inteligencia artificial. Cando nos preguntan que é o que máis facemos nesta materia, dicímolo claramente, é fomentar o espírito crítico, fomentar a capacidade de pensamento e razoamento, porque vamos a ter nas mans unhas ferramentas tan potentes e tan ao mesmo tempo, digamos, antitéticas a nivel educativo que hai que enseñar a usalas ben. No caso do que comentas, pode dicir, Fina, pois casi cando iban a recoller as fotos había que facer como un testamento para firmar, non? Pero ese traballo teñeno que notar, ese esforzo teñeno que notar, para que vexan que non é cuestión baladí. Claro, unha maneira que nós tamén vemos que con este tipo de traballos é algo que para o alumnado resulta moi motivador. Era o que comentábamos con Anxos. Ti estás ensinando moitas cousas por detrás ao alumnado, pero de xeito práctico. Comentábamos con Anxo, nós traballamos moito a IA enfocada a atención á diversidade. Unha persoa que ten, por exemplo, problemas de comunicación, que ten problemas auditivos, visuais, hai uns días vimos de presentar no Gaiás, non sei se ao mellor o vistes que saliu na prensa, hai un programa que é Talentos Inclusivos, que, bueno, nós participamos e do que se trata é, ti tes que, a principios de curso, ofrecenche un listado de retos. Retos, para que vos deades conta, son necesidades que, por exemplo, unha asociación como é a Cruz Vermella, a Mencer ou a Aspace, os seus usuarios teñen esa necesidade, necesidades de comunicación ou unha necesidade tan sinxela como é unha persoa que está en cadeira de rodas que non se pode mover nin pode pedir un vaso de auga.
Teño sede, me podes dar un vaso de auga? Entón, nós ese reto elaborámoslo durante todo o curso cos alumnos de terceiro da ESO ou de cuarto da ESO, que son normalmente cos que traballamos. E eles, un día, vamos de excursión, entre comillas, ao Centro das Pace, que hai en Oleiros. E eles entran no Centro das Pace e ven a outra xente, rapaces, nenos, xente adulta, en cadeira de rodas e con moitísimas necesidades. Era o que comentábamos con Anxo. Ven unha nena e dille a Óscar: Óscar, mira, como poden estar tan felices, están sorrindo? Porque eles, vos imaginadevos unha persoa nesas circunstancias, é o neno que o ten todo, e nese momento danse conta e din: corcho, eu teño todo. Aí é onde vedes a clave da aprendizaxe significativa, do importante que é que moitas veces dinnos, non, hai xente que nos di, que non sacades máis cos rapaces de excursión. Moitas veces apréndese máis nun acto destas características. A razón da inteligencia artificial que estás utilizando na aula para crear un comunicador para Paula é esta, non? Aí esa é a clave da pregunta. Que ven o que ti estás facendo na aula, eles ven unha aplicación na sociedade. Van a ver unha nena que non pode pedir un vaso de auga e eles, con ferramentas de inteligencia artificial, puderon crear un comunicador que ela dalle a un pulsador e sallle na pantalla. Ela mesma falando, cando non pode falar: necesito un vaso de auga, ou quero unhas galletas, ou quero sair a dar un paseo. E os nenos, supoño que nós igual, ti ves que estás axudando a alguén, e iso é moi motivador para seguir aprendendo. Temos outra pregunta, por favor, breve. Rapidinho, onde queda o ensino a EPESA de cara a estes rapaces cando estamos utilizando unha tecnoloxía que se nutre de roubar contido creado por creadores como son ilustradores ou como son músicos? A propia música que fixera foi creada a base de roubar música de outros creadores que subiron a internet e non deron permiso para que radios multinacionais que crean as IAs se alimentan de crear contido de outras persoas, a creación de imaxes tamén vive de coller imaxes que están subidas á rede e crear contido para que unha IA se adeste. Os productores están a pé de loita coas IAs que están a coller o traballo, os ilustradores están se queixando, sempre como Miguel Ángel Prado, sempre como o propio Xeo Bullón, sempre que está vivindo e está loitando con o mellor do traballo e a IA o que está facendo é que fixeche un tal. Porque o día de mañana sempre estamos a fazer podcast a persoas, estamos pedindo a IA e mira, un podcast sobre cine. De todas maneiras, eu creo que é moito máis complexo que o que estás comentando. No noso caso, todas estas casuísticas que ti dis son comentadas co alumnado. O alumnado sabe que cando usa unha conta de Gmail e cando é gratis é por algo. Nós nunca vamos traballando en caixa negra, senón eles saben de sobra que cando se crea esta canción se crea en base ao que comentas. E nós somos firmes defensores de que os creadores e os músicos reclamen os seus dereitos a estas multinacionais. Pero o que temos que ter claro, como pasou no seu momento, cando saliu as grabacións en CDs, DVDs, son pasos que se están dando e ao final creáronse plataformas que parecían que eran dañinas, como Spotify ou outro tipo de plataformas, e os autores agora estánse nutrindo tamén deste tipo de tecnoloxía. Nós non podemos entrar neses debates profundos, pero como educadores podo garantizar que son debates que temos na aula, son precisamente parte dese pensamento crítico que ti comentas, e en ningún momento se obvia na creación deste produto que viches precisamente este tipo de cuestións. Ben, pois, se non hai máis preguntas, estánme dicindo da organización que cortemos. Moitas grazas a todos os participantes. E simplemente unha reflexión. Estou moi contenta de compartir aquí mesa con estes dous compañeiros que son un exemplo de educación inclusiva e educación creativa. Vale. Gracias.